col arpero que fun, chamábanme o rapaz mosca. Era ver azucre e chimparme pastéis, tortas, doce. O se van 40 años desde me detectaron a diabetes. Casi media vida, y desde ese día a miña vida cambió. Da despreocupación total a estar siempre controlado. Análisis constantes, revisión, medir o que comes, canto pesas, cando che toca a dose. A verdade que un suplicio. Antes os aparellos os tiñan os doctores. E claro, iso condiciona a túa vida. Anda que non tive eu baixadas de azucre, o terme retrasado coa dose ao non ir aos resultados. A visitas a médico era unha constante. As consultas, as salas de espera. Teño lido máis libros aquí que na escola. Paseime media vida nos centros de saúde. E xa sabes, cos anos costa máis moverse. Faise che un mundo cando che toca ir ao médico, e aínda máis se non te atopas ben. Pero un día apareceu a miña neta, que está estudando medicina, e faloume dunha cousa que están usando agora nos hospitais, algo moi innovador, e que se chamaba telea. Costoume entendelo, e desde entón é como se non tivese diabetes. Xa non teño que ir ao médico, e podo leválo todo eu, desde aquí ou desde onde estea. Só preciso ao meu móvil ou unha tableta con conexión a internet. É moi doado. Cos resultados que dá o glicómetro do meu nivel de glicosa, os niveis de tensión, a temperatura corporal e o meu peso, podo actualizar en telea o meu estado en tempo real para que o meu doctor poida facerme un seguimento. Agora non teño limitación na planificación de vida. Eu controlo a miña diabetes e non ela a min.